na Radio Galega e a galegaaudio.gal. Temos que aproveitar cando nos visitan científicas na diáspora, neste caso en Alemanha, que están estes días por Galicia, para compartir experiencias científicas tamén, neste caso, coa rapazada. Estamos no CEIP Barouta, en Ames, onde a nosa convidada compartiu mañá con rapazada do propio centro, non, Iria Gosende? Moi bo día, pois hoxe temos connosco a unha persoa que dende logo é unha sorte tela por aquí en Galicia estes días, e que a día de hoxe fai un labor de investigación moi importante sobre o cancro. Alicia López Bruzos, xenetista e investigadora en bioloxía marina e xenética, estuda os cancros transmisibles en moluscos bivalvos, unha forma rara de cancro onde as células tumorais espállanse ou contáxanse entre individuos. Ademais, Alicia tamén dirixe un grupo de investigación sobre o cancro en animais mariños no Instituto Max Planck de Microbioloxía Mariña en Bremen, Alemanha. E precisamente, pois estes días está por aquí na súa terra para defender unha tese doutoral, e tamén visitou o CEIP de Barouta en Ames, xa que unha das aulas do centro leva o seu nome. Moi bo día, Alicia. Hola, bons días, encantada de estar aquí. Non sei se me faltou algún dato da túa longa... Estivo perfecto, efectivamente. Agora dirixo un grupo en Alemanha, e antes diso estiven en Francia e Inglaterra, porque, bueno, xa sabes que a ciencia en España faltalle moita financiación e hai máis oportunidades no estranxeiro das que atopamos aquí. Pero eu con moitas ganas de voltar para a miña terra. Como estás vivindo estes días aquí? Ademais, como xa mencionamos, a parte de defender a tese, pois foches ata Barouta, porque os nenos, tes como apadriñados uns nenos tamén, non? Como estás vivindo estes días logo? Bueno, é unha honra. Bueno, primeiro porque vin á Universidade de Vigo para evaluar esta tese de Sofía Blanco, unha nova doutora que temos en Galicia, así que noraboa, doutora Branco, e despois acabei neste cole que levo no corazón, porque é unha honra. Cando me chamaron para dicirme que iban nomear unha das aulas no meu nome, o primeiro que pensei é: teño que ir coñecer estes rapaces, teño que saber se realmente queren ser científicos ou se lles gusta a bioloxía. Entón aquí está coñecelos en persoa, escoitar todas as súas preguntas, e incluso fixemos aí un pequeno experimento, pois levoume con moita alegría e moita honra de poder ver vido aquí. Claro, e a eles tamén lles estiveches explicando un pouquiño sobre o teu traballo. Agora, se non lo podes contar a nós, pois aos ointes. Pois, efectivamente, traballamos en cancro, pero non traballamos en cancro de humanos, traballamos en cancro de animais, porque a maior parte das investigacións en medicina sempre se fan con modelos animais ou outro tipo de modelos biolóxicos. Quero matizar aquí que sí, traballamos con cancro que é contagioso, e cun cancro que afecta a berberechos, a ameixas, mexilóns, pero é moi importante matizar que este cancro só se contaxia entre berberechos, entre mexilóns, entre ameixas, non se contaxia aos humanos, así que estamos a salvo, e máis como galegos que somos, que nos gusta moito unha boa empanada de berberechos, non hai perigo ningún. Claro, ainda que o comamos non pasa nada. Non, efectivamente, podemos seguir comendo sen preocupacións, e incluso os berberechos de cancro quizás sexan máis nutritivos porque as células son moi grandes. Claro, ese dato é bastante curioso. Bueno, non está investigado, non sabemos se son máis nutritivos ou non. O que quero dicir é que non é perigoso, que podemos seguir comendo sen ningún medo. Pero sí que é verdad que a nivel científico é moi interesante estudar estes cancros, porque son uns cancros un pouco diferentes dos que ocurren en humanos. En humanos, seguramente unha gran parte da poboación xa o saiba, hai un problema moi grande cando o cancro metastatiza. Que significa isto? Pois que o cancro se espalla dunha parte do corpo a outras partes do corpo. O 90% das mortes de cancro a día de hoxe en humanos ocorren a causa desta metástase, cando o cancro se descontrola e aparece por todas partes. Entón, este cancro que teñen os berberechos tamén é un cancro que se pode espallar, pero espállase moitísimo máis. Pode viaxar de un individuo a outro, pode contaxiarse. Entón, intentamos entender que fixo
que estas células se poidan espallar tan lonxe para intentar entender de forma xeral como outros cancros, xa sexan humanos, pero tamén en gatos, en calqueira tipo de cancro, como é posible que poida metastizar, é dicir, que se poida espallar por un corpo ou entre corpos. Claro, ainda que traballades con moluscos, ao final a investigación tamén se pode extrapolar a outros seres vivos, non? Efectivamente, facemos unha cousa que se chama investigación fundamental, que antigamente se chamaba investigación básica, pero a min gostame moito máis o termo fundamental, porque é entender a natureza. Porque para poder facer medicamentos ou para poder diseñar tratamentos, primeiro hai que entender o que ocorre a nivel natural, hai que entender como un árbol medra, hai que entender pois como unha célula se volve cancerígena, e despois é cando se poden tomar decisións se non queres que o árbol medre ou se non queres que o cancro apareza. E, bueno, gustaríame puntualizar tamén unha cousiña que dixeches ao comenzo, no? De estás fora de España, ademais agora deches a benvida a unha nova doutora. Non sei tamén como ves un pouquiño a situación da ciencia e investigación aquí logo. A ciencia en España ten un nivel moi alto. Hai un montón de talento. Isto é algo que nunca me cansarei de repetir. O nivel que temos aquí compite perfectamente con laboratorios punteiros de Estados Unidos, de Inglaterra, de Alemanha, de onde poidades pensar. O que pasa aquí é a falta de financiación. Entón, en realidade, en España faise unha ciencia increíble cos recursos que se teñen. Eu quería facer, xa que estamos aquí falando, un chamamento á poboación xeral que se concienciou moito cando foi a pandemia da COVID na importancia que é facer investigación, en que as próximas vez que haxa que votar, que lle preguntemos aos políticos que queren facer en ciencia, canto van a invertir en financiación, para intentar chegar a unha porcentaxe da PIB de España que sexa equivalente a financiación que dan outros países para a ciencia. Pois quedamos con ese apuntamento tan importante que, como moitas veces se di, sen ciencia non hai futuro. Efectivamente. Sen financiación, moitísimo menos. Moitísimas grazas, Alicia, por estar hoxe con nós. Un saúdo, Alicia. Por poñer en valor o labor que faz, que é moi importante, e tamén en visibilizar a muller na ciencia, que é tamén moi importante. Moitísimas gracias a vos tamén. Viquiño, un saúdo moi forte. E nada, seguir facendo ciencia tamén en Alemanha, neste caso seguiremos moi pendentes de todos os teus traballos. Oxe vai ser un día tamén moi científico, que vai estar conosco Débora Ciencia, dirán vostedes, pero se está os martes, hoxe estará conosco porque ven presentar libro, Diario de Laboratorio, un libro que estará o mércores xa nas librerías, un libro moi autobiográfico, moi persoal, do que falaremos de seguida coa propia autora, con Débora Ciencia.